Interrogatorio. Na comisaría de ninguna parte arrestaron unha presunta ladroa dun roubo na farmacia de Remedios. A inspectora Ferrer, que ven de Cataluña, e a subinspectora Pérez, que ven como traductora, vai interrogar a sospeitosa chamada a Jenny, que ven representada pola súa abogada. Bons días. Qui és la sospitosa? Es diu Jennifer. Vale. Bos días. Antes de nada, vou facer as presentacións. Esta é a miña superior, a inspectora Ferrer, que ven de Cataluña. Eu sou a subinspectora Pérez. Eu vou traducir o que diga a miña superior. Bos días, eu son a abogada de Jennifer. Por que precisamos unha traductora para o interrogatorio da miña cliente? Non pode falar en galego, xa que estamos en Galicia. En Galicia falase galego. Importa un cobón a lingua na que fale. Mentras eu marche aquí, señora carniceira. Jenny, isto non é carnicería, estamos nun interrogatorio. Parlaré el idioma que me surte de ti. Yo me vine aquí a este interrogatorio porque colla. Perdoa, sen querer faltarlle ao respeto, pero cada un exprésese na lingua que queira. E se ela quere falar na súa lingua, non debemos faltarle o respeto. Vale. Para que o saiban, eu non fixen nada. No, vai ser yo. A ver, Jennifer, creo que a miña superior quere que nos contes os feitos. Creo que intentaches levar produtos da farmacia de Remedios, non si? Non. Eu entrei na farmacia, dixen o que quería e cando me dixo o prezo, como non tiño os cartos, collín a marcha e corri. E te vas a chocar contra la porta. Chocaste contra a porta de negocio e tiveron que chamar a ambulancia. Iso é mentira! Casi te recalcar, pero es mentira. Casi te partes a cabeza. Ben, un pouco si te chocou. Pero ti de que vas? Estás do meu lado ou do seu? A ver, Jenny, non digas que non é certo cando está claro que o é. Xa te deixaches a marca dos beizos na porta. Jessie, ets tonta? Perdoa? É Jennifer, e para os amigos a Jenny. E a mí que? Me xecat de unidades per culpa teva. Acaba de decir que está un pouco cansa. Vou ir por un café. A ver, trozo de borracha que vas partindo os morros amb les potes. Perdoa, podes repetilo nun idioma decente? E mira, como és catalana, se che dou 10 euros e un vale de desconto para o súper, deixala ir? Pero que dius? Me estás facendo chantaxe? Això non é suficiente para un bollicao. Excuse me? Ferrer, aquí por aquí un café. ¿Aquí qué estaba a pasar? ¿No será un penso, no, señorita abogada? Non. Marche, vale. Sí, dígame. Entiendo. Gracias, chao. Que pasa? E a torre se encontra unha condena de 9 meses e 10.625 euros en medicamentos de danos a propiedade. Toma ya, un mes de condena. E esta que di? A ver, señora dobre cara, dime o que dixo a parva esta. Perdón? Acábame de identificar a tua condena. Ten 9 meses de cárcere e unha multa a pagar de 625 euros en medicamentos e danos a propiedade. Como dis? Como é iso? Se ela non fixo nada. É inocente. Acaban de comunicarnos que agravaron un vídeo. Tes algo que dicir a iso? Que non fun? Foi a miña xemelga. Eu só estaba facendo un vídeo para o tac-taco. Pero Jenny, que teñen os teus informes e aí pon que es filla única. E estás parvo ou que? É que tac-taco, sen imóvil tes xa. Que che caeu outro día pola ponte despois de ver un cabalo, que segundo dixeches era un unicornio que che facía pica-pica. Sen nada máis que decir, Jenny, lamento moito, pero quedas arrestada. Como? Eu por qué? Jenny, ti tranquila que eu soluciono isto. Señora abogada, tú tamén queres arrestada por intento de soborno. Señora abogada, vostede tamén queda arrestada por intento de soborno e por ter prexuizos cara a lingua. Fin.